Seguimos en tempo de tertulia hoxe na compañía de Xaime Subiela, de Xosé Antón López e de Ramón García Argibay, falando da noticia da xornada, xornada de reaccións, moitísimas reaccións ao falecemento de Hugo Chávez, o presidente de Venezuela. Destácase a súa enorme influencia tanto no seu país como en América Latina, e tamén destácase a forma que tiña de exercer o poder, con ese protagonismo absoluto no que parecía estar tan cómodo. Temos pouquiño tempo porque enredamos moito na primeira parte, aínda que estivo moi interesante, pero quero pedirvos unha impresión sobre o legado que nos deixa Hugo Chávez e a figura de Hugo Chávez, que as súas luces e as súas sombras. A ver, Xosé Antón. A ver, eu penso que podese falar desde dúas perspectivas distintas, non? O que o personaxe Hugo Chávez, non? O personaxe de alo presidente e de, bueno, de un home... Ese showman. Showman, non? E simpático moitas veces, e, bueno, moi atrevido, non? E non o uso, sobre todo para Europa. O mellor en América, pois xa teñen un poquinho máis de... E despois o que é o legado interno e externo, verdad, que deixa Hugo Chávez, non? Entonces, pois no personaxe, pois, bueno, hai cousas, a min personalmente non me fascina, non? É dicir, faime reír a veces, pero penso que a veces pois eran cousas que eu non é o meu estilo, verdad? Ahora ben, no aspecto interno, eu falaría de catro cousas importantes, non? Primeira, da sanidade, da educación, do emprego e despois tamén da pobreza, é dicir, son catro aspectos que van a quedar aí e que as estadísticas, porque aí filtrase moitísima información ou dáse moitísima información, pero realmente a información de Nacións Unidas é distinta, é dicir, Chávez conseguiu levar a asistencia primaria en sanidade a sitios que nunca tiveran asistencia primaria. É dicir, hai un montón de persoas venezolanas, ¿verdad?, sobre todo de clase baixa, que tuveron médico por primeira vez na súa vida. Personas con 50 e pico, 60 anos. Nunca foran a un médico. Despois, hai un parámetro que a min parece moi importante, a mortandade infantil. Reduciu casi a nada, verdad?, a mortandade infantil en Venezuela, cando había unha mortandade infantil bastante alta. Na educación fixo unhos proxectos de alfabetización moi importantes e o de que todo neno fora a escola, el pois acadou aí unhos parámetros nada despreciables. Despois, en canto á pobreza, reduciu a pobreza moitísimo, pero moitísimo. E en canto ao emprego, pois tamén baixou os parámetros o sea, hai menos desemprego que había antes. Hai xente que dice, pero utilizou o petróleo. Pero, claro, o petróleo xa o había antes de Chávez. Entonces, Chávez, despois podemos falar de outros temas, non? Pero hai temas que son sociales moi importantes e que realmente, se queremos ser obxectivos, temos que reconocer que Venezuela en xeral, Hispanoamérica ou Iberoamérica está avanzando como Brasil, pero que Venezuela foi pioneira en salir de eso. E despois, no que o tema exterior, a política exterior, eu penso que fixo algo que a min parece moi importante, estando de acordo ou non de acordo, que deulle un pouco de dignificación, ou de dignidade, de autoestima, verdad, a outros países e que xa tuveron menos medo, non, a estar sometidos tradicionalmente, verdad, os intereses dos Estados Unidos. E a min pareceme que, bueno, que diferenciando pois esos dous aspectos, pareceme que, bueno, que ao final terá un legado positivo, sobre todo nos temas sociais, que a súa xente, sobre todo que a xente que estaba desaparecida, que non existía, porque non se veía, que realmente o seu electorado. Moitas máis luces que sombras que ve Xosé Antón. A ver, Xaime, Ramón. Bueno, eu, a verdade, coincido bastante co que está dicindo, é dicir que, a ver... Menos mal que Ramón non. Vamos a ver, si facemos... A ver, eu creo que é un personaxe, que hai que decilo con claridade,
que é bastante pouco comprendido en Europa. O sea, esa batalla eu creo que quedou perdida creo que por bastante desinformación, entre outras cousas porque había moitas empresas tamén mediáticas que tiñan intereses no terreo e que de alguma maneira lle facían a contra a Chaves, porque o que fixo Chaves foi remover moitas sillas. O sea, eso foi unha das cuestións que de alguma maneira lle trouxo moitos adversarios, porque en boa medida pois Venezuela funcionou como unha especie de oligarquía onde grupos moi reducidos eran os que xogaban o turnismo político, tanto as forzas supostamente de esquerdas como supostamente de dereitas estaban moi penetradas pola corrupción antes de vir Chaves, e entón eu creo que eso foi o que de alguna maneira fixo que moita parte da sociedade quixera algo completamente distinto, e eso foi o que o levou ao poder, pero unha vez levado ao poder, a xente polo que o volvía a votar de forma masiva era polos logros sociais que acadou, o que estaba dicindo Xosé Antón. Aí as cifras son completas, o sea, é que hai un antes e un despois de Venezuela a respecto de moita xente que estaba fora do sistema económicamente e políticamente, que non votaba porque lle daba igual. Hai moita xente que xa nin tiña aspiración a votar, e agora, frente a moitas das cousas que se está dicindo, Chaves non só ampliou a democracia de moita xente moi pobre que estaba fora, digamos, desa lógica da participación democrática, sino que a profundizou polo feito de que moita xente tamén está participando de forma activa nas decisións colectivas. E despois fixe unha cousa ao fío desto que tamén é moi importante, sobre todo se miramos aos ollos da Europa actual, con un pouco de envexa, que é que acadou a soberanía do seu país. Os cidadáns son os de Venezuela, son os que mandan en Venezuela. Eu non teño tan claro que eso sexa o que suceda hoxe en España. Eu non creo que eso sexa o que suceda hoxe en España cando decisións centrales do que temos que adoptar sobre o emprego, resulta que nos veñen determinadas por outros ámbitos que supostamente son polo noso ben, pero polo de pronto van en contra do que opina a maior parte da sociedade. Eso en Venezuela agora non está pasando. A ver, Ramón, que son moitas cousas. Son moitísimas cousas. Vamos a ver, cando se fala de luces e de sombras, normalmente cando hai sombras é porque hai moi pouquiña luz. Cando hai moi pouca luz é cando hai sombras se producen, e é o que está pasando en Venezuela. O legado de Hugo Chávez, pois é nin máis nin menos, e son datos de unha xencia que se chama Transparencia, que é unha xencia non gubernamental que estudia certos índices, entre eles a corrupción, que tanto estamos falando agora mesmo en España. Pois, por exemplo, o país máis corrupto de América Latina, según esta xencia, é Venezuela. Por certo. Por favor, Por favor, son datos que non os invento. Se poden consultar en calquer página web. As agencias non gubernamentales poden decir o que queiran. Donde os pais e os 5 irmáns de Chávez están sempre implicados e sempre están metidos en líos de corruptelas considerablemente. É un país que, ademais, ten o 29% de inflación. O 29% de inflación. Un país onde cerraron máis de 107.000 empresas, é dicir, o 15% das empresas están pechando ou pecharon. Donde a inmigración supera xa as 500.000 persoas. Donde o gasto público está totalmente sobredimensionado e está sobrepasando o país. O legado de Hugo Chávez é que agora mesmo está o exército mobilizado. Ese é o legado de Hugo Chávez. O legado de Hugo Chávez é que, vos cando falades de dignificación, eu creo que se confunde a dignificación dun país co insulto e a burla ao resto dos países que non comulgan co que eles están pregonando continuamente. Por lo tanto, eu creo que, sin alegrarme para nada, porque eu nunca me alegro cando se morre unha persona, para nada, eu creo que o legado de Hugo Chávez é cando menos pobrísimo, e a Venezuela lle vai a pasar factura. Fixadevos se vai a pasar factura, que xa lle está pasando agora mesmo, porque xa hai unha loita interna moi grande entre dous persoeiros, entre o vicepresidente e o presidente do que é a Cámara do Congreso, creo que é o Congreso. E entón aí xa se está producindo certas tiranteces, porque a Constitución, o seu artículo 223, di precisamente que ten que ser, en caso de que suceda o que sucedeu, que falleceu Hugo Chávez, tería que ser o presidente da Cámara e resulta que o vicepresidente. Por lo tanto, xa hai a primeira pugna. Hai outra pugna moi importante,
que é digna de analizar, e por eso está o exército ahora mesmo mobilizado. E é que aí ahora se xuntan un xogo de contrapoderes, o poder civil e o poder militar. E evidentemente eu creo que ahora Venezuela está en un grave risco de militarización considerable. E iso ven heredado todo de unha persoa, un persoeiro, como chamades vos, que se chamaba Hugo Chávez. E ademais Hugo Chávez, e a mí me sorprende moitas veces que se defenda a un persoeiro como este cando foi un golpista que en 1992 intentou, máis dunha revolta sangrienta, por certo, intentou derrocar a un presidente, a Carlos Andrés Pérez, se non recordo mal, e donde, ademais, despois, fruto desa cuestión, ao cabo de 2 anos foi amnistiado, e foi cando se presentou por primeira vez ás eleccións, sacando uns resultados que, que pouco a pouco, e se seguimos analizando a trayectoria de Hugo Chávez, foron disminuindo últimamente esos resultados. Por lo tanto, eu creo que un presidente que, ademais, se metía nas casas todos os días con aquel programa Aló Presidente, donde lle faltaba o respeto a casi calquer persoa, incluso a súa muller, ou as súas dúas mulleres, a actual e a ex. Unha persoa na que se permitiu o luxo de chegar a certo sitio, expropiemos isto. É dicir, o Estado de Dereito non figuraba no dicionario de Hugo Chávez. Por lo tanto, falar de máis luces que sombras, a mí, cando menos, me sorprende moitísimo. Me sorprende moitísimo que se toquen temas como educación, e remato, cando en vez de educación hai que falar de adoctrinamento. Ese é o sistema, educativo de Venezuela. E os que conocemos... Efectivamente. Por favor. Evidentemente, eu non... A ver que remata Ramón. Non, é que evidentemente non discuto que haxa algunha cousa con un signo positivo moi débil, como pode ser que haxa un progreso o mellor na medicina, etcétera, etcétera. Eso non o vou a discutir, porque evidentemente eso forma parte da dinámica de unha actuación dunha persoa que está utilizando o petróleo dunha forma que non é a máis adecuada. De feito, a inflación está no 29% e o gasto público está disparando e é totalmente insostible. Por lo tanto, falar de que esta persoa, que en paz descanse, ten máis luces que sombra, me parece cando menos desproporcionado e me parece cando menos un desconocemento da realidade venezolana e da sociedade venezolana. A ver, todos con brevidade, que sei que queredes apuntar cousas. É que hai cousas que de ser moi prudentes cando se falan. É certo que foi golpista. E é certo que pagou por ser golpista. Pagou 2 anos indultado. Pero por un goberno, verdad? Por as leis, aquí tamén hubo golpistas. Tamén lle fixeron un golpe de Estado. Efectivamente, pero fixeronlle un golpe de Estado e non vou a entrar eu, porque ao mellor en España tiñamos algo que falar do golpe de Estado que lle fixeron a Venezuela, vale? Non vou a entrar eu no golpe de Estado. No famoso golpe de Estado, cando chega un señor, verdad, e pola televisión dice: "Ala, suprimimos la Corte Suprema, suprimimos todo", verdad? E tuveron que decirlle: "Cuidado, hai que volver a recoller a Chávez porque isto é un peligro", non? E ao mellor algún presidente de goberno de algún países, verdad, destos que son moi democráticos, tuveron algo que ver neso. E non vou a entrar neso, vale? E despois, a min gústame, porque para eso están as organizacións que son institucións, non organizacións privadas, que, que dicen de todo, pero a UNESCO non dice eso, e Nacións Unidas tampouco. E, por exemplo, o tema da mortaldad, o tema da asistencia primaria, o tema da alfabetización, e todo eso, e por outro lado, con unha desinversión programada, verdad, por un país que, que tenga os seus negocios, que, por certo, ese país que é Estados Unidos, no seu balanza comercial, ven que lle gustaba ter unha boa balanza comercial con Venezuela, e ven que o petróleo de Venezuela era o terceiro país que máis petróleo lle vendía a Estados Unidos. Cando lle interesáballe. E cando non, non. Eso por un lado. Esas son as normas do libre comercio. Eso non é ninguna cousa nin peyorativa, nin positiva, nin nada. Eso son as normas do libre comercio. E despois, por exemplo, cando se comparaba, por exemplo, antes a España con Venezuela, que non ten moito sentido. E despois eu, que non teño, que o dixen antes, de que non, a verdade, non unha persona, non comparto a súa forma de actuar, non comparto eso, pero tamén digo unha cousa, dende un primeiro momento deslegitimouse toda a democracia en Venezuela, que non había democracia, que non se votaba, ali hasta hubo un plebiscito para se seguía o presidente ou non. E a xente, os responsables de Nacións Unidas, para ver se electoralmente se facían ben as cousas ou non, claro, porque ao mellor falamos de carretaxe de xente,
E non temos que ir a Venezuela, verdad, para falar de Carrera Vicente. Non, sí que ten que ver. Non estou comparando unha cosa con outra. O sistema democrático dun país occidental europeo con Venezuela. O que pasa que non se A pode... ver, que remata Xosé Antón, O que non se pode facer con Venezuela é aplicarlle unha vara distinta. E en Venezuela, por exemplo, o candidato a presidente do goberno, a presidente do país, o señor Caprile, é gobernador nun estado de Venezuela, con unha lei electoral. A ver, en Venezuela hai estados que están gobernados por la oposición. Pero si nadie cuestiona eso. Como que non estás cuestionando? Dices sempre que en Venezuela non había democracia. Non, eu non dixen que non había democracia. Claro, e iso non é así. Eu dixen que estamos comparando cal era a situación de Venezuela o pos-chavismo. E o pos-chavismo o que queda é o 29% de inflación. Non fale de Chávez. Se falamos da situación de Venezuela antes do ano 99, temos que falar de todo. Porque hai máis corrupción en Venezuela ahora que no ano 99? O que din os informes é que é o país máis corrupto non se condenou a un presidente como era Carlos Andrés Pérez por corrupción. A ver, Xaime. Hai máis inflación en Venezuela agora que no ano 29? Vive mellor a xente en Venezuela agora que no ano 99 que agora? Hai máis un tema, por exemplo, como a violencia. Hai máis violencia. Que teño que despedir, Hai máis violencia en Venezuela agora ou había máis violencia? Ou por lo menos tanta como ano 99? Un dos problemas estructurales de Venezuela precisamente a violencia. Pero non a inventou Chávez. Pero, home, non. Fixo algo para amortiguar esa violencia. Ese é un dos problemas endémicos de Venezuela, precisamente. Hai movimentos en Venezuela que están encaminhados única e exclusivamente, tanto políticos como civiles, para loitar contra a violencia. A mí non me poño ese exemplo da violencia de Venezuela, porque todo o mundo sabe cal é o país dos máis violentos de Iberoamérica. Non estou falando de eso, estou dicindo que, por eso mismo, que hai un problema antes de Chávez de violencia en Venezuela. Non naceu a violencia con Chávez en Venezuela. Ben o sinto, pero eu teño que ir despedindo. A ver, Xaime. A ver, eu creo que, efectivamente, hai que comparar Venezuela coas cousas que son comparables, como, por exemplo, Colombia, e hai que comparar a violencia que hai en Venezuela e a violencia que hai en Colombia. Entón, é verdade que... Home, con Chile non, hai que comprender un pouco como é Latinoamérica. Estamos falando de Latinoamérica, non podemos comparar ao noso Antoxo, hai que falar dun global, e o global de América Latina é o que é, e Venezuela encabeza todas as estadísticas negativas, e iso é así, esa é a realidade. Según Nacións Unidas non. Como según Nacións Unidas? Os datos son os que son. Claro que son os que son. Que logo hai datos de alfabetización, etcétera. Eu non discuto. Porque non é nada importante, verdad? Claro que é importante. E a mortalidade infantil non é importante. Estábamos escoitando, eu alo menos, a Xaime Subiela. A ver, Xaime. Vamos a ver, entón, a cuestión é, eu creo que hai moitas cousas criticables, efectivamente. Eu non comparto nada a toda esta cuestión da loa militarista, non comparto nada isto que acaban de facer, digamos, de nomear a un sucesor tal, como fixo Aznar con Rajoy. No, por Dios. Xaime, por favor. É que eso non o podo admitir, que non ten nada que ver, porque para empezar, eso fixo... No, Aznar foi... Rajoy se nomeou nun comité executivo nacional dentro dun partido que é unha institución privada. Non ten nada que ver con nombrar a dedo, non ten nada... Home, por Dios, non comparemos unha situación con outra. Eso que fan aquí, despois de que o presidente... E Mariano Rajoy se presentou unhas eleccións onde con maioría absoluta. Non ten nada que ver, é que non ten absolutamente nada que ver. Non, isto tamén se vai presentar. Tamén se vai presentar. A cuestión é... Pero para presentarse ten que dimitir como vicepresidente, porque a Constitución venezolana non permite, por exemplo, que ahora mismo Nicolás, non se chama Nicolás Maduro. Nicolás Maduro, non se podía, ahora teóricamente, técnicamente non se podía presentar as eleccións porque tiene que dimitir como vicepresidente. Por lo tanto, eso está argallado dunha forma, vamos, cando menos moi sospeitosa. A ver, que temos que rematar. Eu o que quero decir é que hai cousas que se lle están criticando a este señor que son moi criticables, pero que se fan aquí todos os días. Eso que... A ver, o de nomear un sucesor é algo relativamente habitual nas forzas políticas. É algo relativamente... Entrelas na túa. Entón, quero dicir... Nombrar un sucesor, nombrar unha persoa que vai a presentarse a alcalde, a presidente da Xunta ou a presidente do goberno, é o máis normal do mundo nunha estrutura dun partido político, pero que eso non se fixo en Venezuela. Se deixamos de lado a democracia, sí. Se deixamos de lado a democracia, sí. Pero es que en Venezuela non se fixo nun partido político. Se está facendo a nivel Estado. Imaginade, ahora que Rajoy colle di, bueno, pois o meu sustituto vai a ser fulanito de tal. Bueno, que pasaría en España? Toleraríamos todos, e que criticaríamos todo o mundo esa medida. En Venezuela o que está pasando é que un señor que ahora morreu dixo, cando yo muera,
que el presidente sea fulanito. Pero que eso se sostiene en un país democrático. No, Pero, quero por Dios, contestar Bueno, no pero estaba rematando Xaime e non lo deixamos rematar. Dame un segundo. É que non te para escuto, contestar é que a eso. me estás sorprendendo, de verdade que me estás Eso non é sorprendendo. certo. O que estás Como non dicindo é certo? Eu teño que despedir. Un segundiño solo. Estuve encantada de estar convosco, pero teño que despedir. Pero é importante decir eso, non é certo. Fíxate, un alcalde elexido pode deixar de ser alcalde e deixa unha persona que elixe a corporación e deixa poñela. Ou imagínate, un escoita. Está regulado na lei de base de administración local, está perfectamente regulado. Pero que estaba regulado en Venezuela era outra cosa distinta. Tuvo que vir o Tribunal Supremo a facer unha resolución. Agora seguimos co debate. Fíxate unha cousa, o que non pero se pode facer en Venezuela é que estamos xa fora de tempo. Estamos fora de tempo, que non me queda outra. Non, pero que decir as cousas así e deixalas e non argumentalas. Pois teremos que pedir faladoiro en medio para a próxima vez, porque hoxe non nos chegou a nada. Tiñamos moitos temas todos importantes. E Xaime quedou sen decir o que estaba dicindo. Pero en 10 segundos, que non teño máis. Eu digo que eu creo que hai cousas que aquí teñen mellores ollos para nós, como por exemplo o modelo de Brasil ou outros modelos que son máis favorables e cos que eu comulgo máis. Ahora, facendo balance dos 14 anos, desde logo hai un antes e un despois deste señor a favor da maioría social de Venezuela e a favor da democracia e da soberanía de Venezuela. Bueno, e para Ramón un antes ou despois, pero ben distinto, non? Bueno, en todo caso, non podemos comentar outros temas dos que me gustaría ter falado, pero será xa noutra ocasión. Moitísimas grazas a Xaime, a Xosé Antón e a Ramón. Despido rapidamente porque xa estamos fora de tempo. A todos grazas por seguir un día máis o Faladoiro. Mañá, á mesma hora, seguimos como sempre analizando a actualidade.